Sí, este 9 de xuño hai de novo eleccións, as europeas. Quizais non tes moi claro que facer ou se ir votar, pero faime caso, é importante. Na Unión Europea defínese o marco de moitas políticas que se aplican despois aquí e afectan as nosas vidas. Por iso é importante estar ali, en Bruxelas, cunha voz propia que defenda e faga valer a sociedade galega en todo o que nos afecta. Iso fixo nestes anos Ana Miranda, a voz galega en Europa. Non houbo asunto relevante para a nosa sociedade, nin problema do noso país que non chegase ao Parlamento Europeo da man do BNG. A nosa economía e industria, a defensa dos servizos públicos, do medio e contra o espolio do noso territorio. E ao tempo, desde Galiza, unha voz clara en favor dos dereitos e as liberdades democráticas e pola paz e as causas xustas. Porque queremos outra Europa, unha Europa social, dos povos e das persoas, da paz, a democracia e os dereitos. Para dicir non ao discurso militarista da Unión Europea, ao silencio fronte ao xenocidio que Israel está a cometer en Palestina, á xenofobia e involución que impulsa a onda reaccionaria. Para dicir sí a unha vida con valores e a un futuro en que poidamos sorrir. O vindeiro 9 de xuño, con orgullo, colla a papeleta do BNG.